Pois chegamos a este minuto final e agora é a hora dos da hora galega. É o voso momento. Aquí no máis alto no Quinto podio. chanzo, está de concentrados, Veña. que nos xogamos moito, como sabedes. De feito, o bote que temos hoxe vai ir a parar para a Asociación de Nenos, Nenas e Xente Nova Diabética de Galicia e por eles imos pelexar por un bote de 4.000 euros. Aí están. E María e David farán todo o posible para que acabe nas mellores mans. Que teñen que facer para iso? Pois acertar as 5 preguntas do minuto final. Hoxe os temas son... Aí o imos ver. Noite Vella, tradicións, panxoliñas, aninovo e sobremesas. Un minuto para estas 5 preguntas. Veña. Estades preparados? Imos. Sí, imos alá. Pois veña, moita sorte para os dous. E tempo. Noite Vella, en que lugar de Nova York descende unha bola de media tonelada para despedir o ano? Times Square. É correcto. Tradicións. Segundo a tradición, que deben facer as parellas debaixo dun bisgo? Besarse. É correcto. Panxoliñas. Nun anuncio dos anos 70, que bonecas cantaban unha panxoliña mentre se dirixían ao portal? As bonecas de Famosa. Paramos o tempo. Imos moi ben, non? Imos moi ben. Imos acelerados. Dúas de dúas. E esta das bonecas, para min, que xa vos soaba de antes. Aquí xa hai unha idade, As Rodrigo. bonecas de famosas Que van dicen al portal. Non vos podo dar máis puntos pola canción, pero merecíadela, Un plus. Se sacamos esta, teríamos dúas máis, aninovo e sobremesas para levar o bote, 4.000 euros en xogo. Repito o vosso Sería tempo para que maravilloso. logo fagades un bo uso, porque logo da primeira volta, Claro. si queríamos pregunta a pregunta saltando, e aí mandades vos. Sorte para os dous. Tempo, é correcto. Aninovo, a que deus romano lle debe o seu nome o primeiro mes do ano? Enero. Deu romano, enero. Deu romano. Pasamos. Pasamos. Non é correcto. Sobremesas, en que país comen as galletas do Nadal chamadas pepperkaker? Pepperkaker. Peppercat. En Noruega. Paramos o tempo. Síguenos quedando sí ou sí ese deus romano que lle dá nome ao primeiro mes do ano. Sí. Teremos que ver se Noruega é este país onde comen no Nadal unhas galletas chamadas pepperkaker. Pois ímolo comprobar con 16 segundos Veña. por diante. Atentos que isto continúa. Tempo. É correcto, Noruega. A que deus romano lle debe o seu nome o primeiro mes do ano? Nero. Neno. Nero. Nero, non é correcto. Enero. A que deus romano lle debe o seu nome primeiro mes do ano? 4 segundos. Non sei, esta non sei. 2. Ai, que mágoa! Tempo. Quen era? Non se me esquece Era máis. Xano, de Xaneiro. En castelán, Iano. Empezaba tamén aí a raíz latina, pero era Xano, español, claro. que era un deus romano que se adoitaba poñer nas portas. Era De simpático. feito, Xaneiro é como a porta do Aninovo. E sí, escapousenos por unha nada máis mágoa, pero moi ben xogado María e David, apertando a to final, conseguindo as todas menos unha. O bote non vai ser posible, pero 1.000 euros, por suposto, sí que van a parar para esa asociación de nenos, nenas e xente moza diabética de Galicia. 1.000 euriños para eles, parabéns aos dous. Gracias. Mañá conto tamén con María, conto con David e conto con máis caras amigas da TVG que estaremos aquí no Atrápame pasando a tarde con todos e con todas vos. Vémonos, ata a festa!